Bos días, vamos dar comezo a esta sesión da Comisión de Estudio da unha nova lei do solo e, señora secretaria, pasea. Gracias, señor presidente. Bos días, señores e señores. Antón Sánchez García, José Antonio Sánchez Bugallo, Román Rodríguez González, Ana Belén Pontón Mondelo, Juan Manuel Fajardo Recouso, María Teresa Paz Franco está, Patricia Vilán Lorenzo está e o presidente está e quórum, señor presidente. Moitas gracias, señora secretaria. Pasamos entonces á orde do día. En primeiro lugar, temos a comparecencia en esta comisión dun representante da Alianza Rural Galega que hoxe nos acompañan e vai a ter actuar de voceiro don Fins Eirexas como secretario executivo da ADEGA e acompáñano don Anxo Pérez, membro da executiva confederal pola CIGA, CIC, e pola Fruga don Manuel Dacal, coordenador xeral. Son os compañeiros que están ao lado. Don Fins, ten vostede en torno a 20 minutos, se fala 24 non lle vamos a cortar a palabra ni moito menos. O que temos acordado na comisión e na mesa foi unha intervención dos comparecentes en torno a ese tempo. Despois vanlle facer preguntas e aclaracións os portavoces dos grupos parlamentarios por un tempo que teñen en torno a 8 minutos e logo vai ter vostede un tempo de en torno a 15 minutos, 10-15 minutos para esas aclaracións. Non é unha comisión de debate, senón que esta é unha comisión para intentar obter a maior información posible e intentar facer a mellor lei do solo posible. Entonces, da aportación, quero decir a todos os portavoces dos grupos parlamentarios que don Fins deixoume aquí a intervención por escrito que se os pasará por unha fotocopia ao largo durante a comisión. Ten vostede a palabra, don Fins, por o tempo en torno a esos 20 minutos e o tempo que estimo oportuno. Ten a palabra. Moi ben, moitas grazas, señor presidente, e aos membros da comisión. Eu son Fins Eirexas, secretario executivo de ADEGA, e comparezo nesta comisión de estudo sobre a lei do solo en representación da Alianza Rural Galega, que está formada por 4 organizacións, a ADEGA, a CIGA, a Fruga e a Organización Galega de Comunidades de Montes. Quixeramos, de entrada, facer unha pequena reflexión sobre as razóns que, ao noso entender, motivan esta comisión pola que estamos hoxe aquí. E dicimos que esta comisión xurde dun acordo plenario do Parlamento de Galiza en 2009 que instaba a Xunta a impulsar un grande pacto polo territorio, pacto que foi subscrito en 2010 e reiterado en 2011 por unanimidade de todos os grupos. Ese acordo inicial incluía tamén a creación dunha comisión de estudo para a reforma da legislación do solo, na que se incorporarán, estou lendo o texto dese acordo, na que se incorporarán as demandas e reflexións do conxunto de institucións e axentes sociais que interveñen no territorio. Eis, pois, a razón de estarmos hoxe aquí, supoñemos que en calidade de axentes sociais, integrantes da Alianza Rural Galega, mas, temos que lamentar que non se acordara reclamar a comparecencia de xeito individualizado nesta comisión da primeira central sindical do país, da principal organización de propietarios de montes, estou falando da CIGA como central sindical, da Organización Galega de Comunidades de Montes en Mancomún, dun dos sindicatos agrarios máis representativos, no caso da Fruga, e da Asociación Ecoloxista con maior presenza no territorio, que é a ADEGA. Quixéramos tamén que as nosas achegas non foran consideradas como unha opinión máis dun comité de sabios, senón como o sentir dunha parte representativa da sociedade civil deste país. De seguido faremos uns apontamentos a respeito das razóns ou falla delas que xustifican a redacción dun novo texto que regulamente os usos do solo e do territorio. Dende a aprobación da Lei 9/2002 de ordenamento urbanístico e protección do medio rural de Galiza, norma que agora pretende substituir esta nova Lei do solo, aquela sufriu nada menos que 10 modificacións, case unha modificación por ano dende o 2002. Chama a atención que estas modificacións, as sean directas, inseridas noutras normas de carácter sectorial ou mesmo a través deses instrumentos certamente espúreos das leis de acompañamento dos orzamentos, foron aprobadas non só por maiorías de diferente cor política ao legislador inicial, o cal podría ser entendível, senón por gobernos do mesmo partido que a promoveu, neste caso o Partido Popular.
Para a Alianza Rural Galega, este feito, esas continuas modificacións incluso por parte do partido que promoveu a lei inicial, deixa claro tanto a ausencia dun consenso político en col dun desenvolvemento territorial para Galiza como unha preocupante incapacidade dos gobernos do Partido Popular para deseñar, manter e cumprir cun marco normativo estável. Tal vez o máis grave, a noso entender, sexa que eses continuos parcheos, se me permiten a expresión, da norma, obedecen a unha falla de respecto crónica das administracións públicas, comezando polos concellos, as regras de xogo do ordenamento territorial, de xeito que a desobediencia e a insumisión, véxase, por exemplo, o incumprimento generalizado dos plazos de redacción e adaptación dos pexóns que establecía a Lei 9 de 2002, foron, durante estes 12 anos, a norma e non a excepción. Agora, por parte dos poñentes, esta nova lei do solo, dísenos que esta é a norma definitiva, que desta sí que vai, que estamos perante unha lei feita para durar. Tal foi a argumentación da Secretaría Xeral de Ordenamento do Territorio e Urbanismo na presentación da iniciativa desta nova lei do solo, do rascuño, ao Consello Galego de Medio Ambiente, do que facemos parte, hai unhas semanas. Porén, como podemos pensar que a vista... Porén, como podemos pensar que a vista do acontecido neses 12 anos, coa lei aínda vixente, a actual proposta non vai ser máis que a 11ª modificación, sometida novamente aos intereses dos mercados e dos lobbies de turno, leas especuladores urbanísticos, alcaldes promotores, empresas mineiras, eólicas, acuícolas, pasteiras, etc. Por parte da Administración, díxosenos tamén que a necesidade dunha nova lei do solo xustificábase por, e citamos textualmente, a propia evolución da sociedade galega, a nova realidade existente, así como sucesivos cambios normativos no eido urbanístico e medioambiental. Son palabras da Secretaria Xeral do Ordenamento do Territorio e Urbanismo xustificando a necesidade dunha nova lei do solo, como digo, no pasado Consello Galego de Medio Ambiente. A marxe do que a Xunta entenda por evolución da sociedade galega, e nova realidade existente, que ben podería ser a degradación dos dereitos cidadás coa excusa dunha crise causada pola especulación e o estoupido da burbulla inmobiliaria, consecuencia do modelo perverso de relación co territorio, chama a atención que sexan os sucesivos cambios normativos da lei marco os que justifiquen a súa sustitución, como se fora un vicio intrínseco á norma e obviando que eses continuos retoques ou parcheos debéronse ao seu reiterado incumprimento. Porén, para a Alianza Rural Galega, eses cambios normativos urbanísticos e ambientais que invoca a Administración, a hora de presentar este rascuño, efectivamente xustifican a redacción dunha nova lei do solo. Normas como a Lei de Industria ou a Lei de Montes e regulamentacións sectoriais como o Plano do Litoral, o Plano de Acuicultura, o Plano Director da Rede Natura ou o Plano da Minaría, que teñen como elemento común a desprotección efectiva do territorio a través dunha excesiva discrecionalidade, baten arestora coas limitacións que a vixente Lei 9/2002 establece para determinados usos e actividades no medio rural, particularmente sobre o chan rústico. Eis unha das razóns que, na nosa opinión, están detrás da intención da Administración de redactar unha nova norma, eliminar o atranco que supón o actual marco normativo para determinados usos, industrias, minas, no solo rústico, incluído o de especial protección. Na fundamentación desta nova lei do solo, subxace tamén, ao noso entender, a intención da Xunta de legislar para o urbanismo real, termo acuñado polo conselleiro da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructura, señor Hernández, para referirse ao plano sectorial de incidencia supramunicipal co que se pretendían legalizar algunhas desfeitas urbanísticas de Barreiros. Compre lembrar, a este respecto, que o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, e tras denuncia de Adega, declarou nulo o acordo da Xunta polo que aprobaba este proxecto sectorial, aforrando de paso 14 millóns de euros de cartos públicos que as administracións ian a chegar para tapar os incumprimentos dos constructores e as ilegalidades cometidas polo Concello de Barreiros. Ficaba claro que a intención da Xunta, con este plano sectorial de incidencia supramunicipal, era eludir a aplicación das disposicións urbanísticas da Lei 9/2002 mediante a utilización espuria do instrumento do plano sectorial, feito que o Tribunal Superior de Xustiza considerou no seu fallo unha, e leo tamén textualmente, desviación de poder por parte da Xunta.
Por iso, dende a Alianza Rural Galega, temos a sensación de que cando nin os continuos cambios da norma, nin os subterfuxios legais serven a Xunta para acomodar os intereses particulares de determinados grupos de presión, a solución da Administración pasa por rachar co marco legal de referenza, mudando as regras de xogo por outras suficientemente flexíveis, léase discrecionais, para permitir determinados usos e aproveitamentos independentemente da natureza e vocación do solo. Pasamos agora a debruzar algunhas das principais eivas que, a noso entender, ten este rascuño de nova lei do solo. A marxe do xa exposto en col das causas que subxacen a redacción desta nova norma, queremos achegar algúns apontamentos a respeito das principais eivas que, na nosa opinión, ten este rascuño. Abonda con ler o artigo primeiro para decatarmos de que estamos perante unha lei desenfocada, centrada no urbanismo, un dos múltiples usos do territorio, e que minusvalora a maioría do territorio galego, iso que se ten denominado mundo rural. Leo o artigo 1 do rascuño de nova lei do solo. É obxecto desta lei a ordenación urbanística de Galicia. Chama poderosamente a atención o contraste co establecido pola Lei 9/2002 ainda vixente, que no seu artigo tamén 1.1 di o seguinte, e leo textualmente: é obxecto desta lei a ordenación urbanística en todo o territorio de Galicia, así como a regulación, ordenación e protección do medio rural, dos núcleos rurais de poboación que se localicen nel e do patrimonio rural. Precisamente, é o ordenamento e a protección do medio rural, así como do seu patrimonio natural, cultural, paisaxístico, productivo, o que debería ser a principal vocación dunha norma que realmente atender a realidade do noso país. Con esta proposta, na que a regulamentación das actividades urbanísticas, vale dicir construtivas, que inciden só sobre unha parte pequena do territorio, é o principal leitmotiv, a Administración amosa, ao noso entender, a súa miopía, descoñecemento ou desleixo, en absoluto casual, pola relevancia que ese medio rural ten para Galicia e pola urxencia do seu ordenamento sustentável. Proba deste esquecemento interesado é tamén o feito de que o solo rústico, categoría na que se encadra a maior superficie do territorio, ten nesta proposta un carácter pouco menos que residual. A marxe das consideracións que de seguido faremos sobre o solo rústico de especial protección, cuxo tratamento é outra das principais eivas desta norma, o solo rústico común é para a Secretaría Xeral do Ordenamento do Territorio e Urbanismo, é dicir, para os poñentes da nova norma, departamento responsável de redactar o tal rascuño, leo textualmente tamén a categoría residual do solo que non resulta obxecto de outra clasificación regrada. Resulta moi revelador que para o organismo promotor unha parte moi representativa do noso territorio na que coexiste multiplicidade de usos productivos e cun importante patrimonio rural, como recoñece por certo a Lei 9/2002 no seu artigo 1.1, sexa algo residual. Esta desvalorización do solo rústico común sitúa nun mesmo plano a determinados usos do territorio que non teñen a mesma repercusión sobre o medio e seus habitantes e que mesmo poden resultar incompatíveis entre sí. Por exemplo, os aproveitamentos mineiros no chan rústico fican ao mesmo nivel que os usos agrogandeiros e forestais, obviando a función social, fixadora de poboación, de conservación do patrimonio natural e cultural, así como de mantemento da soberanía alimentar que estes usos desenvolven. E a respecto dos usos construtivos, a noso entender, a nova lei permite a desclasificación arbitraria do chan rústico común coa excusa dun, e leo de novo textualmente, desenvolvemento urbanístico racional, suprimindo as cautelas que até de agora fixaba a Lei 9/2002. Ábrese deste xeito a porta a consagrar por lei a discrecionalidade, co risco de repetir, agora con todos os parabéns legais, os despropósitos perpetrados durante os anos da burbulla inmobiliaria que cristalizaron no modelo Barreiros. Polo que atinxe ao chan rústico especialmente protegido, a desaparición das categorías de solo rústico de especial protección forestal e agropecuario e a súa asimilación á categoría residual de solo rústico común supón a renuncia interesada da Administración a preservar amplas áreas do medio rural cun importante potencial de aproveitamento sustentável e vencelladas a modelos de ocupación do territorio propios de Galiza. Nestas áreas, a máis de residir un importante patrimonio rural, ambiental, cultural e social, terían acollida iniciativas productivas que, como as indicacións xeográficas protegidas ou as explotacións ecolóxicas, xustificarían a consideración de solo a preservar ao mesmo nivel que o chan de protección ecolóxica, paisaxística ou patrimonial. Porén, actividades como a minaría fican asimiladas a outros usos productivos no solo rústico común, independentemente dos efectos sobre o territorio e a saúde dos seus habitantes. E no chan rústico protegido será o criterio da Xunta, novamente a discrecionalidade,
o que determine a compatibilidade destas actividades en función do recollido no plano sectorial de turno, sexa do litoral, da acuicultura, da minería, da rede natura, etc. Normas que, curiosamente, delegan na Consellería competente esta facultade. E agora pasamos a expoñer cales serían as propostas da Alianza Rural Galega para o que podería ser a redacción dunha nova norma caso de que esta sexa necesaria, facendo fincapé na necesidade de respectar o que temos e non mudalo continuamente, o actual marco normativo, como ven acontecendo dende hai 12 anos. Para a adega, a ciga, a fruga e a Organización Galega de Comunidades de Montes integradas na Alianza Rural Galega, fica claro, pois, que este rascuño de norma non foi redactado para favorecer o máximo consenso social e político a prol dun ordenamento respetuoso co territorio, como no seu momento exhortou o Parlamento en referencia a ese imprescindível pacto polo territorio. Ben ao contrario, no canto de planificar un ordenamento territorial sustentável que permita poñer en valor as potencialidades do medio rural, preservando os seus recursos, esta norma supón unha importante regresión con respecto ao actual marco normativo. Carece dunha perspectiva integral, está excesivamente sesgada cara aos aspectos urbanísticos, minorando outros usos do territorio, e consagra a desprotección e a desvalorización do solo rústico, usurpando de facto aos concellos a capacidade de fixar determinacións neste tipo de chan. O modelo de ordenamento territorial que defende a Alianza Rural Galega visa a posta en valor das enormes potencialidades para o desenvolvemento sustentável do medio rural e a súa contorna. E vai claramente dirixido á xeración de emprego, mas non a aquel vencellado ás industrias de enclave que ao marchar deixan tras de si destrucción e envelenamento, nin a especulación urbanística que provocou a ruína económica e a desfeita ambiental. Nos falamos de postos de traballo vencellados á conservación e aproveitamento sustentável dese patrimonio rural que recolle a Lei 9/2002 e esquece interesadamente, ao noso entender, o actual rascuño legislativo. Remato xa pedindo aos poñentes, en nome da Alianza Rural Galega, retirada do actual borrador e que, recollendo e atendendo ao espírito e a letra do acordo unánime deste Parlamento, que en 2009 demandaba un grande pacto polo territorio, solicitar desta comisión un ditame a favor da apertura dun proceso realmente participativo no que o conxunto de institucións, leo de novo textualmente, texto do acordo de 2009, no que o conxunto de institucións e xentes sociais que interveñen no territorio poidamos, en calidade de comisión promotora aberta, por exemplo, integrar as nosas propostas e reflexións nun proxecto de lei que logo se presentaría en este Parlamento para debater. Moi ben, moitas grazas. Grazas, don Fins, pola súa intervención. Ten o turno de palabra ahora polo Grupo Parlamentar do BNG, dona Tereixa Paz. Grazas, señor presidente. Bos días, señoras e señores. Quixera, en primeiro lugar, en nome do Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego, darlles a benvida a esta comisión, os representantes da Alianza Rural Galega, e agradecerles especialmente as achegas que por escrito tamén, ademais de na súa propia intervención, nos teñen feito en nome das organizacións que a integran, de ADEGA, da CIGA, da FRUGA e da Organización Galega de Montes Veciñais en Mancomún. Remataba o comparecente solicitando a retirada deste borrador de anteproxecto de lei que presentou o Goberno a esta comisión, e nós, desde logo, temos reiterado xa nesta comisión en diversas ocasións que se o que se pretende por parte do Goberno é chegar a un consenso social e político en torno a un novo modelo de ordenación do territorio, un novo modelo de desenvolvemento do territorio e de asentamento tanto da actividade productiva como constructiva no territorio, están facendo claramente ao revés, porque o feito de que por parte do Goberno se presente xa un documento previo ás comparecencias da sociedade nesta comisión, máis alá do propio contido do documento, creo que condiciona o debate, porque todos os comparecentes previos e mesmo a comparecencia doxe acaban xirando moito máis en torno ao documento presentado pola Xunta e as críticas a ese documento que na posibilidade neses 20 minutos que lles damos aos comparecentes de formular as súas alternativas, as súas demandas, as súas propostas e as súas achegas constructivas en relación con como consideran que debería ser esa lei do solo cunha vocación de consenso e de permanencia no tempo. Tamén desde este grupo
temos manifestado e así o fixemos saber a través do plan de traballo que presentamos a esta comisión, que para nós esta comisión e, polo tanto, a futura lei do solo de Galiza debería ser algo máis que unha lei de ordenación urbanística, que é o que se proclama xa no artigo 1º deste borrador presentado pola Xunta de Galiza. E dai o noso interés precisamente por darlle moito protagonismo nesta comisión a persoas e a organizacións vinculadas co desenvolvemento e coa protección do territorio, que nós creemos que ten que ser un elemento esencial. E tamén con organizacións vinculadas ca actividade productiva, fundamentalmente no medio rural, e coa actividade económica, porque creemos que esta lei debería ser útil tamén para ver os problemas que en relación con estas cuestións temos tido até agora coa legislación en vigor. E agora paso a facerlle unhas cuantas preguntas máis concretas, digamos que teñen que ver co ámbito de actuación das organizacións ás que vostedes representan, e que queríamos saber o seu parecer a respecto de como se deberían recoller na futura lei que se aprobe neste Parlamento. En primeiro lugar, en relación coa actividade agrogandeira e forestal, efectivamente, a nós parecenos que a proposta da Xunta é absolutamente inasumível por o noso grupo, que é o solo que até agora viña sendo de especial protección agropecuaria e forestal pase a ser rústico común. Tamén hai outras cuestións como a posibilidade que se abre na proposta no artigo 159 de segregación do solo rústico e tamén a diminución das parcelas mínimas neste tipo de solo de 4.000 a 2.000, tendo en conta o gran problema que temos no noso país en relación coa propiedade rural e tamén en relación coas terras productivas, a mingua continuada que estamos sufrindo de superficie agraria útil e de superficie agraria que está sendo posta en valor, que propostas formularían vostedes a este respecto e, sobre todo, cales son os aspectos desta proposta do Partido Popular que consideran que poden ser máis problemáticas neste ámbito, sobre todo tendo en conta que por parte doutra consellería do Goberno se están tamén elaborando outras normas que inciden en certa maneira na ordenación do noso territorio e que poderían acabar sendo contradictorias entre sí, se lle facemos caso, polo menos, as manifestacións que se teñen feito por parte da Consellería do Medio Rural. Tamén no pasado, en relación coa actividade productiva no medio rural, se teñen formulado reclamacións e denuncias por parte das organizacións que representan as persoas que se dedican á actividade gandeira e agraria en relación coas dificultades que en moitas ocasións teñen para obter licencias para o establecemento de actividades vinculadas aos sectores primarios no medio rural, que en moitos casos a gran cantidade de informes sectoriais que teñen que solicitar en moitos casos mesmo acaba comprometendo a posibilidade de realizar investimentos vinculados a axudas financiadas con cargo a fondos europeos. Estoume a referir aos plans de mellora, a incorporación ou tamén os grupos de desenvolvemento rural, que nós tamén pedimos a súa comparecencia nesta comisión, pero non van poder comparecer. Finalmente, tamén teñen denunciado que moitos proxectos que se presentan por parte de iniciativas para poñer en valor o medio rural acaban non podendo verificarse por problemas vinculados ca vixente lei do solo. E, finalmente, unha última cuestión en relación coa desprotección do territorio, na que fixo moito fincapé o comparecente. A nós agora non atopo o artigo concreto no borrador, pero
parécenos, e quixéramos saber cal é o seu parecer ao respecto, que esta desprotección do solo rústico, incluído do solo rústico de especial protección que se establecen neste borrador, podería mesmo levar a que instalacións de todo tipo puderan acabar en solos con ese rango de protección. E tamén gustaríanos saber a súa consideración a respecto de que esta lei, que en moitos aspectos lle quita competencias aos concellos, si creen vostedes que pode interferir en actuacións que se viñan realizando desde o ámbito municipal de protexer espazos de valor singular de ámbito municipal que non estén incluídos nos plans de protección da Xunta de Galicia, e se, polo tanto, eso pode ser un retroceso nese ámbito. Máis nada, non lle facemos máis preguntas porque sabemos da dificultade que seguramente van ter para responder a todas as cuestións por mor do tempo, e agradecer novamente a súa comparecencia, e que, desde logo, polo que atinxe o Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego, teremos en conta as formulacións que desde as 4 organizacións que forman a alianza se nos realizaron. Moitas grazas. Grazas, dona Paz. Por un tempo tamén similar ten a palabra por a alternativa galega aquí, don Antón Sánchez. Bos días. Moitas gracias á Alianza Rural Galega, a todas as organizacións que conforman. Os meus parabéns para a exposición que se acaba de facer. A verdade que é moi clara, dá para min moitas claves da cuestión que nos ten hoxe aquí, que nos trae hoxe aquí. Falaba de falla de respecto á lei, para nós é clave, non? Cal é o problema da ordenación territorial deste país? Si ter unha boa lei ou ter a vontade de cumprir algunha lei en algún momento. Nos creemos que, como ben se explicou aquí, é moito máis importante a falta de vontade de cumprir calquer lei, a falta de seriedade para o seu cumprimento, que calquera outra cousa. As 10 modificacións de aprobación da Louga así o fan ver, e, como decía o poñente, nunca chega para o afán especulativo neste país, sobre todo do modelo instalado polo Partido Popular. Nunca chega, incluso facendo todas as modificacións, unha modificación anual, hasta despois tamén se abusa con normalidade das modificacións puntuais, e incluso aínda así hai moitos imputados por incumprimento desta lei, e hai unha permisividade total. Por lo tanto, esa é unha das claves. O sea, se hai vontade de cumprir a legislación, porque, como dixemos nós, a secretaria xeral de Urbanismo está imputada por prevaricación ampliable a cohecho por unha cuestión urbanística, e é a secretaria xeral de Urbanismo, e o señor Agustín Hernández incurriu en desvío de poder, como ben decía, pola sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia ante a denuncia de Adega, non? Por lo tanto, iso é unha cuestión importantísima. Falaba da definición, a propia definición. Nós creemos que os cambios máis importantes son os que son máis sutis. A definición que daba sobre a lei, que non fala da ordenación e a protección do medio rural, nos parece importante. Tamén hai unha cuestión que é a flexibilidade na interpretación, que esta norma tamén cambia, e parece con o objetivo de flexibilizar a interpretación da normativa urbanística. A redacción da lei actual é: as dúbidas na interpretación do planeamento urbanístico producidas por imprecisións ou por contradicións entre documentos de igual rango normativo resolveránse tendo en conta o principio xeral da interpretación integrada das normas. A lei anterior decía: as dúbidas na interpretación do planeamento urbanístico producidas por imprecisións ou por contradicións entre documentos de igual rango normativo resolveránse tendo en conta os criterios de menor edificabilidade, de maior dotación para espacios públicos, de maior protección ambiental e aplicando un principio xeral de interpretación integrada das normas. Esta desaparición non é casual, o sea, é moi significativa do que se pretende con esta lei. O sea, é só un exemplo polo que aposta este borrador da lei, non? Nós creemos que é un modelo de degradación do medio rural. A exposición que fixo sobre o solo rústico é ben clara, aparte de que se converte nunha categoría residual,
equipárase o réxime de usos, o que permitirá que, por exemplo, aproveitamentos mineiros ou explotacións mineiras en terrenos que antes eran prohibidos agora se pasen a ser autorizables. Despois quería preguntar tamén que opinión lle merece se comparte a reflexión de que a eliminación do solo rústico de protección agropecuaria, que para nós xa é grave, e a eliminación a súa vez do solo de protección forestal, ademais de que desprotexe estes dous tipos de solos, tamén vai axudar a confundir, a que se poidan reforestar terras agrarias con maior facilidade aínda, e se iso é o que cree vostede que procura esta lei. Porque esta lei tamén, outra das eivas graves, é que non ten exposición de motivos, que parece que é simplemente unha formalidade, pero para nós era fundamental. Por exemplo, que se estableceran que pretendemos con esta lei, non? Por exemplo, falando de dúas ou tres cuestións importantes. Se apostamos por rehabilitar o construído ou se apostamos polo crecemento dos núcleos. Bueno, esa é unha cuestión importantísima. Se apostamos, priorizamos a conservación de recursos que son limitados como solos de produción agraria ou non. E se apostamos por un aproveitamento racional dos solos, non? Pois solos que teñen potencial agrario teñen que estar protegidos ou solos que teñen protección forestal. Bien, esta exposición de motivos non está, pero o articulado expresa que a protección destes solos non é prioridade. E ainda encima, nós creemos que tamén está enfocado a que se utilice indiscriminadamente o aproveitamento forestal en solos con potencial agrario, non? Despois, tamén preguntar que lle parece a definición de solo rústico de protección de espacios naturais, que se reduce a terreos sometidos a só algún réxime de protección por aplicación da Lei de Conservación da Natureza. En consecuencia, quedan excluídos os espacios naturais delimitados nos instrumentos de ordenación do territorio, por exemplo, no plan de ordenación do litoral, os delimitados non vixentes nas vixentes normas complementarias e subsidiarias provinciais, así como os delimitados nos instrumentos de planificación urbanística. Isto queda así, como ademais se eliminan a potestade dos concellos de conter determinacións en solo rústico, pois isto queda simplemente a decisión de que se modifiquen estes espacios pola Xunta de Galicia. O mismo decir do solo rústico de protección de paisaxe, que tamén se reduce, o solo rústico de protección patrimonial, redúcense só os ámbitos protegidos pola Lei de Patrimonio Cultural, dado que a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia inclui un inventario de patrimonio cultural, os ben recollidos nos catálogos dos plans urbanísticos quedarían excluídos algúns que teñen algún tipo de protección polos seus valores culturais a nivel de concellos. Tamén a equiparación de usos de solo favorece todo tipo de actuacións no solo. Quería tamén preguntar a opinión sobre a facilidade na reclasificación como solo urbanizable de solos con características de rústico. Vou a ler, artigo 30.3, solo rústico común. O Plan Xeral de Ordenación Municipal poderá excluir desta clase de solo justificadamente aqueles ámbitos que resulten necesarios para o desenvolvemento urbanístico racional. Non sabemos o que é o desenvolvemento urbanístico racional. Pois o 31.5, o Plan Xeral poderá excluir xustificadamente do solo rústico de especial protección os terreos necesarios para o desenvolvemento urbanístico racional, outra vez, coa autorización expresa do órgano con competencia sectorial que motivou a protección do solo que se trata, estes solos especialmente protegidos. E no artigo 77, na reclasificación dos solos rústicos, tamén pode pasar moi facilmente a solo urbanizable, que se prohíbe toda a modificación do planeamento urbanístico que implica a conversión ou inclusión directa de solo rústico na clase de solo urbano. Non se poderá clasificar ou reclasificar como solo urbanizable o solo rústico que sufrise os efectos dun incendio forestal a partir da entrada en vigor desta lei ou nos 5 anos anteriores a ela. Nestes dous puntos está dicindo o que non se pode facer co solo rústico. O resto, en sentido contrario, pois é o que se pode, o que está permitido, polo tanto, a facilidade que se poderá reclasificar os solos urbanizables facerá moito máis atractivo, moito maiores as plusvalías por estas reclasificacións, polo tanto, se está fomentando directamente o crecemento urbano sobre a conservación do patrimonio existente. E tamén, falando
da redacción do texto de por onde vai, tamén resulta ilustrativo da nova filosofía que as explotacións agrícolas teñen maiores limitacións que os demais usos en solo rústico, por exemplo, incluso mineiros, porque se fixa unha distancia mínima de 500 metros aos asentamentos de poboación e 100 metros á vivenda máis próxima, en cambio para outros usos nin se fixa, non? Despois, sí que quería que fixera unha pequena aportación, porque sei que o poñente é experto, ten moita experiencia, que incluiría no que é un aspecto que queda prácticamente igual, que é a participación cidadán no planeamento, non? Nos planeamentos. Creo esta lei non avanza nada da lei do 56 de franquista e os instrumentos siguen sendo os mesmos. A cidadanía pode participar só cando xa hai unha aprobación inicial, cando só se pode formular cuestións de detalle e non participar dende o primeiro momento na formulación do modelo. Quería que sí que, se tienen unha opinión, que seguro que sí, pois que non dá expresarse, non? En definitiva, agradecerlle e darlle os parabéns pola exposición e nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, don Antón. Ten agora o turno de palabra don José Antonio Sánchez Bugallo polo Grupo Parlamentar dos Socialistas de Galicia. Temos a palabra. Muchas gracias, señor presidente. Moi bons días a todas e a todos, empezando polos compañeiros integrantes do Parlamento, pero tamén moi especificamente polos que hoxe asisten como comparecentes aportándonos as súas ideas. Tamén agradecerles que nos presenten un texto escrito de tal maneira que nos evitan que ao mellor a comisión de algún tipo de erro a hora de interpretar as súas palabras ou de sacar as nosas conclusións. Tamén decirle que o texto que nos presentan é suficientemente explícito como para non ter demasiadas dúbidas acerca de cal é o posicionamento dos que hoxe comparecen. Ben, pero a pesar de todo, por lo tanto non sería excesivamente imprescindible determinadas preguntas, porque eu creo que se posicionan con gran claridade sobre a maior parte dos temas, pero a pesar de todo hai algúns temas nos que considero necesario facer incidencia. Tratarei de non repetir en exceso as intervencións da voceira e do voceiro dos grupos parlamentarios que me precederon no uso da palabra, porque sería unha redundancia e tampouco nos aportaría non nos aportaría nada especialmente positivo. Para nós, para o noso grupo, unha das preocupacións importantes deste proxecto de lei é a situación na que queda o chamado mundo rural, que constituye aproximadamente o 90 ou 95% do territorio de Galicia, pero que casualmente, como se sinalou aquí, ese 90 ou 95% do territorio pasa a quedar en unha categoría especial e residual, cando, na realidade, é máis do 90% do territorio. E dentro desa consideración da residual, a lei do ano 2002 facía un especial esforzo de definir determinados niveles de protección e de garantizar proteccións específicas en función de determinados usos. Por tanto, falaba do suelo de protección agropecuaria ou do suelo de protección, o suelo rústico de protección paisaxística, por poñer un exemplo. Agora, a maior parte das categorías desaparecen, se integra todo en unha especie de totum revolutum que é o suelo rústico común. Queda claro cal é o posicionamento dos hoxe comparecentes sobre ese feito, que é a súa clara oposición, pero hai un aspecto que a mí me gustaría que nos ampliaran para poder conocer máis pormenorizadamente cal é a súa opinión. A percepción que temos desde o noso grupo parlamentario é que hoxe en Galicia hai un auténtico problema de disponibilidade de solo. Se intentou no seu día, a través do Banco de Terras, que sigue en vigor, facilitar que as explotacións agrogandeiras poideran adquirir solo. Vimos hai non demasiado tempo unha enorme crisis do sector rural galego, un enorme sufrimento e enormes problemas
porque gran parte das nosas explotacións agrogandeiras carecen de masa crítica xustamente de terra e se ven obrigadas a alimentar, por exemplo, o seu gando basicamente en base a piensos. Por lo tanto, están sometidos a unhos mercados que suben e baixan e que en un momento determinado fan que a propia xente se teña prácticamente que arruinar para alimentar o seu gando, porque a alternativa é deixalo morrer de fame e, por lo tanto, eso significaría unha ruína maior. A miña pregunta é, en concreto, vostedes creen que o feito de que desaparezca a categoría de solo agrogandeiro vai dificultar no futuro aínda máis a posibilidade de ampliar a súa superficie e de adquirir solo por parte destas explotacións? Vostedes creen que o feito de alguma maneira abrir o abano de posibilidades dese solo, igualando o seu aproveitamento agrogandeiro con outro tipo de aproveitamento, sea turístico, sea mineiro, sea do tipo que sea, ou de determinadas instalacións que se poidan manter, vai servir para de alguma maneira seguir inflando esa burbulla de que ese solo pode ter un valor distinto do que se derivaría do seu aproveitamento agrícola ou do seu aproveitamento para o gando, e, polo tanto, vai a seguir incidindo e dificultando que esas explotacións agrarias poidan ser realmente sostibles e competitivas. Ben, outra segunda pregunta vai relacionada co tema da parcela mínima. Os que xa temos unha certa edade, e iso seguramente non é ningún mérito nin ventaxa, pero algo de experiencia si dá, e nos lembramos de que había unhas normas subsidiarias a principios dos anos 90 e que había unha lei do solo do 97 que decía unha cousa pero producía a contraria. Había todo eso que se chamaba do solo rústico, que xa daquela se prevía a parcela mínima de 2000 metros e se debe garantir que é para unha explotación agrogandeira. E a pregunta que eu lle fago é, creen vostedes que é posible unha explotación agrogandeira viable con 2000 metros cuadrados de superficie? Ou isto de novo volve a ser unha coladeira na que por unha parte decimos unha literatura que non queremos que con esa disculpa prolifere un residencial no rural extenso, inabarcable, incapaz de darlle servicios, que fai subir artificialmente os precios e que en realidad o único que é unha coladeira, pero nada que ten que ver coa actividade agraria. Teño unha modesta experiencia aquí en Santiago, onde recurrindo a ese trámite de excepción que prevía a lei, que xa era a Consellería de Política Territorial a que otorgaba as licencias, se otorgaron 2000 licencias para vivendas unifamiliares no rural de Santiago. Santiago nin houbo na vida 2000 explotacións agrarias, por lo menos non as hai. Como máximo hai 300. E desas 2000 que se construíron, eu poñería a man no lume a que non hai nin 12 que realmente se dediquen a actividade agraria. Por tanto, debemos pensar que se o 99% das licencias que se otorgaron foi para burlar a lei, a mellor é que a lei estaba pasada burlada, porque menos de 1% foron realmente para cumprir a lei. Pero é que todos pensábamos que unha explotación agraria de 2000 metros nin candeira era viable. Por tanto, e agora casualmente volvemos ao mesmo. Despois de 4000 metros, que tampouco me parece viable unha explotación agrogandeira de 4000 metros, agora volvemos a 2000. É viable. Vostedes que opinión teñen a ese respecto? E xa a última pregunta faría referencia a outro tema. Temos 300.000 vivendas baleiras en Galicia. E aí que non incluye moitísimas vivendas que están quedando baleiras no rural simplemente porque se están dando de baixa como vivendas, quedan como ruínas ou quedan en situación de abandono. E, por lo tanto, a pregunta que lles fago é, creen vostedes de verdad que moitos concellos de Galicia con un 20 e un 25% e un 35% das súas vivendas baleiras, o gran reto é facer novas vivendas ou sería mellor recuperar o que xa hai? Xa rematei, señor presidente. Moitas gracias, señor Bugallo. Gracias pola súa intervención. Ten un turno de palabra agora polo Grupo Parlamentario Popular de Galicia, don Román Rodríguez. Ten vostede a palabra, don Román. Moitas gracias, señor presidente. Señorías, benvidos os representantes da Alianza Rural Galega. En algún xeito estáse cumprindo os principios desta comisión, que dá participación e dá a voz a persoas ou organismos e entidades que, de algún xeito, teñen algo que dicir no eido dunha posible nova lei do solo.
Vostedes aquí expuxeron con total liberdade as súas propostas, a súa visión de como debe ser pois unha nova lei do solo. Evidentemente, moitas delas pois, se poden compartir ou non. Eu, obviamente, moitas das que se dixeron non comparto. Evidentemente, defendo a liberdade de que se expoñan como debe ser pois, en este foro, porque no mesmo, nesta comisión, se está cumprindo pois, un dos mandatos que ese pacto por o territorio no seu momento fixou para esta Cámara, que non é ni máis ni menos que dar participación, escoitar a todas aquelas persoas pois, que se entenda que teñen algo que dicir para intentar facer aportes e intentar chegar pois, a unha ou a mellor posible lei do solo que de algún xeito pode dar resposta pois, ás demandas e ás necesidades da maioría dos axentes sociais e económicos que interactúan no territorio como é o caso. Se dixeron aquí moitas cuestións, moitas delas poden ser discutidas. Certamente, pois, a lei do solo nos últimos anos tivo pois, moitos cambios. Dende o ano 97, coa primeira lei do solo galega. Antes había a Alasca, que non se podía, era unha lei de adaptación. Hasta hoxe, pois, houve varios cambios, moitos cambios, non? Vía leis específicas, vías modificacións, que fixeron diferentes gobernos, diferentes signos políticos, leyes de acompañamento. Aquí se citou unha, por exemplo, que eu sempre cito, é dicir, na última lei de acompañamento houve unha modificación da lei do solo que era absolutamente pertinente, é dicir, sabían, digamos, a actual administración había recibido, pois, varios millóns de metros cuadrados de suelo rústico de protección forestal para pôr en marcha parques empresariales, que posteriormente obrigarían a administración a facer un plan sectorial, e por eso se fixo naquele momento pois unha modificación na lei de acompañamento da lei do solo, co cual hai moitas modificacións que son obrigadas por a veces accións administrativas pouco lóxicas, como comprar varios millóns de solo rústico de protección forestal para facer parques empresariales, cando eso é absolutamente inviable, e eso obrigou a facer unha modificación da lei do solo. En todo caso, creo que aquí a súa proposta ou o debate que se está suscitando nesta comisión en concreto xira moito en torno aos usos do solo rústico. É dicir, que se pode facer ou non facer no solo rústico para manter a actividade económica e para manter a poboación. Creo que en eso estamos todos de acordo, non? E o gran debate, un dos debates que está no aire, pois creo que é se debemos restringir o espacio non ocupado por os asentamentos humanos, é dicir, o espacio cunha vocación non constructiva, chamemos como lle chamemos, desde un punto de vista xurídico, se debemos manter só para actividade agropecuaria e forestal, ou se debe haber outras actividades económicas que poidan contribuir a xerar emprego non agrario no medio rural ou poidan redundar na calidade de vida dos cidadáns. Por exemplo, minería e canteiras. Se debe manter, sí ou non? Infraestructuras turísticas, infraestructuras de apoio á produción agropecuaria, pois empresas de transformación de produtos agropecuarios, incluso pois cementerios. É dicir, hasta que punto temos que plantexar un uso máis ou menos restrictivo do espacio non ocupado pola construción humana. Se o deixamos exclusivamente para a produción agrogandeira e forestal, ou podemos, digamos, como sociedade, introducir outros usos, obviamente que a súa regulación urbanística e que a súa regulación sectorial, que posibiliten a creación de emprego ou posibiliten, en certa medida, que se feche poboación ao territorio e que haxa creación de emprego non vencellado especificamente a actividade agraria. Hai outra serie de cuestións. Vostedes foron moi críticos ca legislación actual. É absolutamente lícito, non quero polemizar ni moito menos. É unha postura absolutamente defendible e na que non sea compartida, obviamente. E manteñen unha proposta de escasa confianza cara ao documento que se plantexa. Eu estuve vendo as propostas que se plantexan e hai unha cuestión que me chama a atención cando vostedes falan
e aparte está por escrito, creo que non me deixarán vostedes mentir ni manipular as súas palabras, cando din industrias de enclave. Un pouco a que se refieren con industrias de enclave? É dicir, que é o que... Digo porque hai que facer un dictamen, e quizás pode ser un tema de interés, non? Obviamente, as súas propostas creo que é unha sinalidade, é unha valoración respecto a non intención ou a retirada do actual borrador, máis que unha proposta específica, digamos, negar da maior, é dicir, este borrador non nos gusta, non vamos a discutirlo, pero simplemente nos din retírese, e non vemos tampouco que haya un posicionamento sobre unha das cuestións que os meus compañeros citaron, por exemplo, tamén o señor Bugallo, as vivendas vencelladas a explotacións agropecuarias. Eu son dun concello que ten un rural potente, e o Concello de Lalín non foi capaz, señor Bugallo, de dar 2.000 licencias. As licencias as concede o Concello. Autoriza o uso a comunidade autónoma, pero a concede o Concello. E nós, no meu Concello, que é un Concello moi rural, fomos prácticamente casi incapaces de dar ese tipo de licenzas, porque hai unhas condicións que fixa a propia legislación sectorial para considerar que unha vivenda era vencellada ás explotacións agrarias, que eran durísimas. Eu non sei como fixaron en Santiago, pero en Lalín fomos incapaces de facelo. E, obviamente, a base territorial non eran só 2.000 ou 4.000 metros, senón que era moito máis amplo. É dicir, son explotacións grandeiras onde non só a exportación agropecuaria se vencella a vivenda na cual está ubicada ou a parcela na cual está ubicada esa vivenda. Pero, en todo caso, é un dato que me sorprende porque nós tivemos dificultad, tamén sin ánimo ningún de polemizar, ni moito menos. En todo caso, e xa para rematar, señor Finz, eu lle agradezco a súa postura, a súa sinceridade, ainda que non a compartamos, obviamente, pero sí me gustaría que nese segundo turno de intervencións pudese concretar algo máis as súas propostas, porque o fin último desta comisión é aportar diferentes visións, diferentes perspectivas sobre como poder ordenar o territorio, o rústico e o non rústico, dun xeito mellor. E eu, sinceramente, a súa proposta que plantexa aquí é que se retire o texto porque non nos gusta, o cual pode ser respetable a súa postura, pero se fora posible, pois que plantexara algunhas cuestións que nos permitisen avanzar un pouco máis e plantexar algúns aspectos moi concretos para poder mellorar na medida do posible, pois o texto que se plantexa, que non é un texto de lei, non é nin tan siquiera anteproxecto, por eso eu máis o señor Antón sempre dicimos o mismo, isto é un borrador articulado, non é un anteproxecto. Se fora anteproxecto, tiña que ter, obviamente, uns informes sectoriales, tiña que ter unha memoria, etc. Pero é simplemente un documento que a Xunta de Galicia pon encima da mesa para que os comparecentes, a sociedade civil, opinen del para ben e para mal, e sin ningún tipo de problema e con total liberdade, como é o caso. E eu creo que aquí o que é máis importante é que sexamos capaces de, entre todos, aportar diferentes puntos de vista que contribuyan á mellora desta lei. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, don Román. Teñen agora, don Fins, ten vostede por un tempo en torno, como dixemos antes, os 15 minutos, ten un turno de palabra para dar resposta a todas as aclaracións que estimo oportunas. Ten a palabra. Sí, señor presidente, quería solicitar a posibilidade de respostar tamén a algunhas das preguntas, xa que teño un carácter moi sectorial aos meus compañeiros que me acompañan. Non hai, vamos, entendo que non hai ningún problema por parte de ningún dos portavoces. Nos, como lle dixen antes, esta é unha comisión co que queremos é ter a maior opinión posible para que despois sacar o mellor dictamen posible. Por lo tanto, non habría problema de reparto. Vale. Moitas gracias. Estimo oportuno. Gracias, señor presidente. Bon día a todos e a todas. Estamos moi agradecidos por parte das organizacións que formamos parte da Alianza Rural Galega de estar hoxe aquí. E, bueno, pasamos xa a materia porque o tempo é escaso. Bueno, en concreto, desde a Federación Rural Galega, estamos preocupados polo que nos intuímos ou vemos como un ataque ao rural, ao mundo rural galego. E vese reflectido este ataque pois non só no rascuño que hoxe estamos falando de lei aquí, da lei de solo, sino de outros rascuños incluso de leis xa aprobadas. Anda por aí circulando un rascuño de lei da mellora da estructura territorial de Galiza,
hai unha lei de montes e hai unha serie de leis da minería e demais do litoral que ao final o que se ve claramente é un ataque en toda regla ao mundo rural e as actividades agrogandeiras que ali se desenvolven. Hai unha intención moi clara por parte dos actuales legisladores de equiparar a actividade agraria á actividade forestal. E non é o mesmo. Non é o mesmo a actividade agraria que a actividade forestal. É dicir, son dúas actividades totalmente distintas, poden ser complementares, pero non se desenvolven no mesmo espacio territorial, desenvolvense en distinto espacio territorial. E hai un ataque grave a ese concepto de superficie de especial protección agraria e un intento de confusión entre o agrario e o forestal. Eso é gravísimo, sobre todo nestes momentos, bueno, sempre foi gravísimo, ¿no? Pero donde a superficie agraria útil das nosas explotacións cada vez é menor, donde ademais agora resulta que coa nova política agraria común a superficie das explotacións é un factor fundamental e determinante a hora de recibir axudas, o que se está provocando e o que se está consolidando é unha disminución da superficie agraria útil das nosas explotacións. Por lo tanto, nós non podemos estar de acordo en absoluto con este ataque da superficie agraria útil. Por outro lado, estáse vendo tamén que se está considerando o medio rural e o medio ambiente como unha moeda de cambio en beneficio do grande capital, permitíndolle destruir enclaves de grande valor a cambio de pagar traballos e melloras ambientais noutros lugares, ou como aspecto residual das diversas legislacións que afectan ao rural, xa o dixen, a lei do solo, a industria, plano de minería e demais. E así como a privatización dos montes veciñais en beneficio da grande empresa, xunto coa promoción e implantación de monocultivos forestais de crecemento rápido, cultivos enerxéticos, a megaminería e a instalación de industrias de enclave. E despois da industria de enclave falará aquí o compañeiro Anxo da CIGA, que de algo sabe tamén deso. E tamén a consideración do espacio rural como un lugar para deleite das élites sociais, campos de golf, caza maior e demais. É dicir, estamos asistindo, desde o noso punto de vista, a un ataque ao espacio rural e favorecendo tamén algo que estaba anteriormente protegido, e era que non se podían forestar terras agrarias. Pois agora estáse abrindo de novo o couto, o vedado para forestar terras agrarias a través da lei do solo. E para nós esos son temas de grande preocupación que nesta rascuño non se solventan, senón todo o contrario, se abren máis portas para que se camiñe por ese vieiro. Efectivamente, falaba o señor Bugallo da parcela mínima de 2.000 metros cuadrados. Efectivamente, é unha ridiculez, nin tan siquiera para as pequenas explotacións de horta que temos neste país, 2.000 metros cuadrados son unha superficie mínima para darlle viabilidade a unha explotación que sexa de horta ou de horta baixo abrigo. Por lo tanto, lóxicamente, unha regresión en canto a dimensionamento, a redimensionamento das nosas explotacións. Eu aí o quería deixar para que o resto dos compañeiros teñan oportunidade de aclarar o resto das cuestións. Moitas gracias. Ben, bos días. Eu tamén agradezco, evidentemente, no nome da CIGA como organización que está integrada na Alianza Rural Galega a oportunidade de intervir. O que pasa que,
como ben dixo o noso portavoz da primeira intervención, a nos gustaríanos que determinado tipo de legislación como esta tan importante, que vai regular nin máis nin menos que o que imos facer no solo de toda Galicia durante os próximos moitos anos, se fixera da baixo arriba, non ao revés. É dicir, que se nos pide a opinión non solamente para justificar formalmente a participación ciudadana, sino para darnos, cando menos, o carácter de portadores de ideas antes de que o papel este escrito, non? Ilo escribindo un pouco entre todos. Dito isto, para non enredar fins para as conclusións no nome da Alianza, solamente me deteño no tema no que explícitamente fixo referencia o portavoz do Partido Popular sobre industria de enclave. Eu supoño que será unha forma retórica de intervir, porque imagino que o portavoz do Partido Popular sabe moi ben o que son as industrias de enclave, non? E eu creo que este país tamén o sabe. Igual non sabe a definición técnica do que significa industria de enclave, pero a poboación de Corcoesto, a de Castelo de Miño e a da Limia souperon moi ben poñer en valor o emprego que se pode xenerar sacando riqueza natural e aproveitando o propio contorno para de aí posto en valor e xenerar riqueza antes de que unha industria chegue ali, saque moito beneficio en pouco tempo e marche dali e quede con todo arrasado. Iso a población, xa digo, destas zonas, entre outras, sabe perfectamente, a pesar de que igual non saben utilizar o término de industria de enclave. Iso é unha industria de enclave, a que chega, arrasa e marcha. A que no seu momento foi tan poderoso ese mecanismo noutros continentes e agora que está nos tocando a nós, porque isto debe ir da baixo para arriba, supoño que será como cambio climático, non? Mire, eu solamente vou dicir unha cousa. Eu durante moitos anos fixen a miña actividade e a miña loita sindical e actividade laboral incluso no sector da construción e na minería da roca ornamental, sobre todo granito e máis concretamente de forma máis intensa o da pizarra. Curiosamente este borrador que non é que circule por aí, non é que este na barra do bar comarca, que sea de uso, digamos, social, non? Pero, curiosamente, os grandes importantes representantes do sector da promoción inmobiliaria, que sabemos onde nos levou o exceso de promoción inmobiliaria, e importantes representantes da minería da pizarra, alabaron xa este borrador da lei do solo como alabaron no seu momento a lei de monte, non? E eu, solamente pola miña experiencia, e tendo en conta que a mesma xente que hai 20 anos decían que o modelo económico noso de basarnos en construir e en medrar era o máis potente de Europa e ademais que a construción debería ser o motor que fixera funcionar este país, xa me dá un pouco que desconfianza me poño cando menos en posición de prevengan, como dicíamos nos seus momentos que fomos ao servicio militar. Vamos a intentar racionalizar, nós non vamos a pechar as minas de Galicia, nós somos traballadores e traballadoras que apostamos polo emprego, evidentemente en Galicia sempre houve minería, pero vamos a exixir que a minería en Galicia se faga de forma racional, se faga de forma consensuada e se faga garantindo o respeto ao entorno e a devolución ao entorno tal e como estaba. Porque se ustedes, calquera das persoas que están aquí presentes, se vamos a dar un paseo por Pena Trevinca, pois, ademais de ver algo de neve e poder ir ao Teixadal, posiblemente lle caiga a alma aos pés ao ver como está quedando unha zona absolutamente arrasada por unha minería sin control, na que no seu momento non se lle pediu medidas reparadoras e ahora en moitos casos incluso pode ser hasta tarde. Gracias. Bueno, xa para rematar, quero novamente agradecer as achegas e as intervencións de todos os grupos. Realmente nós aquí acudimos para dar cumprimento á participación pública que a Comisión tivo ben deste proceso de abrilo á sociedade, mas realmente o que nos gostaría é ser protagonistas na redacción dunha norma que xurda, como ben dicía o meu compañero Anxo, dende abaixo, porque entendemos que a participación pública é algo máis que ese período de alegacións ou ese acto certamente administrativo no que se escoita
esa sociedade que debería ter, ao noso entender, unha maior presenza nesta casa que é a da soberanía popular. A nosa intención non foi tanto a de facer achegas puntuais ao articulado deste rascuño, cuestión que efectivamente faremos no período de alegacións regrado e onde xa o obxecto da discusión será punto por punto cada un dos artigos. A nosa intención foi promover unha reflexión. A primeira, a respeito da necesidade ou non de modificar a lei do solo. Remontándonos esa pequena introducción histórica respecto das últimas modificacións que dende o 2012 fixeron, das modificacións que dende o 2012 fixeron, a reflexión que tiramos é que a lei non foi respectada, e hai algunha razón para pensar que vai ser actual. Cando que realmente importa nunha norma é que se aplique e a desobediencia e a insumisión é a norma incluso por parte das propias administracións, pois está claro que o defecto non é únicamente da propia norma. Tamén hai que pensar que na mente do legislador ou do goberno que ten que facer cumprir esa norma xa está a idea de non respectala. E iso acontece, a verdade, temos a sensación particularmente con aquelas leis que teñen a ver co territorio e co medio ambiente. Parece que as normas ambientais pois son como unha legislación de segunda que prácticamente obriga ao seu incumprimento, empezando polas propias administracións. Non quixemos afondar demasiado tamén nas razóns deste incumprimento sistemático, pero parece evidente que a intención e a presión no seu momento de determinados lobbies urbanísticos, pasteiros, mineiros, etc., é a que está detrás dese incumprimento das normas, e como resultado achámonos na actual situación de crise que ten unha componente claramente ambiental e tamén de estoupido dunha burbulla inmobiliaria e dun modelo de desenvolvemento absolutamente irracional e alleo. O que pretendemos tamén con esta reflexión, aparte de instar a promover ese consenso dende abaixo, e para iso nos ofrecemos dende a Alianza Rural Galega e as organizacións que formamos parte dela a exercer por eso unha das nosas propostas era unha comisión promotora aberta, que realmente a lei chegue ao Parlamento dende a propia sociedade. Hai ferramentas para facer desa participación algo máis que un trámite. Ademais diso, queremos promover a reflexión no legislador. Como se pode pretender que ese pacto polo territorio se faga exclusivamente a través das elites políticas, cando realmente os asentes que traballamos a pé de obra no territorio, a máis, claro que sí, dos responsáveis institucionais, somos tamén os sindicatos agrarios, as organizacións ecologistas, os sindicatos de clase, tamén os empresarios, as industrias, etc. Entón, se non parte dese tecido social, nos entendemos que ese pacto polo territorio non debe ser só un pacto de elites, e que esta comisión non deberá ser un comité de sabios que asesore a administración, deberá ser unha ferramenta moito máis útil para permitir esa participación social. E ese é o teor no cal nos apresentamos hoxe aquí, a marxe de que despois, se este texto continúa a súa tramitación, no momento axeitado faremos as achegas puntuais. Tamén nos pensamos que do que se trata é de rachar a baralla, por dicilo nunha linguaxe coloquial. Cando as trampas non funcionan, pois a reacción do mal xogador ou do trileiro é rachar a baralla e cambiar as regras. E este novo rascuño cheiranos a iso, e cheiranos ademais a que se van cometer os mesmos erros que levaron ao problema do estoupido da burbulla inmobiliaria. Ningunear nunha lei do solo en este país ao chan rústico e declaralo literalmente residual nos parece un erro fulcral de principio, e con ese desenfoque non se pode abordar a reforma dunha norma que vai a rexer a nosa relación co territorio que habitamos. Tamén parece claro que desta volta, así como por exemplo na lei do solo aprobada durante a Aznar, o obxectivo era o chan de núcleo rural e a expansión urbana sen control,
Desta volta parece claro que o obxectivo que a mira está posta no chan rústico. Chan rústico que pasa a ser residual, equiparando no chan rústico común, equiparando os usos mineiros, que son uns usos por definición que teñen a ver con un aproveitamento dun recursos non renováveis, cos usos agrogandeiros que por definición tamén fan referencia ao aproveitamento duns recursos renováveis e que ademais garanten a soberanía alimentar daquelas persoas que viven en ese territorio, non así aqueles outros usos que son como o caso dos mineiros que moitas veces son excluintes con respecto a outros aproveitamentos. Non se poden pois colocar nun mesmo plano. E, bueno, se xa falamos dos usos cemiterios, etc., bueno, pois entón entramos xa nunha cuestión que roza o ridículo. Non estamos falando de que non se poden facer esas actividades en chan rústico. O que estamos dicindo é que non son o mesmo. Non son o mesmo un aproveitamento e outro, nin tampouco as súas incidencias sobre o ambiente e o territorio. E esa diferenza é que non está recollida, a noso entender, en esta norma, na que se fai tabula rasa de todos os usos equiparándoos. E non só iso, sino que, ademais, na parte, por exemplo, falando da minería, na parte das disposicións adicionais e transitorias, pois queda claro que unha das vontades desta norma é legalizar unha manchea de minas e canteiras que nestes intres topan coa barraxe, topan co muro da Lei 9/2002 e que van necesitar a dinamitar, meterlle un barreno a esa norma para poder desenvolverse prácticamente sen ningún tipo de control, en chan rústico incluído de especial protección de espazos naturais, de costas, etc. Porque, e a eso fixemos referencia na nosa intervención e está aí por escrito, porque o que quere o goberno é utilizar os planos sectoriais de actividades extractivas ou da minería ou da litoral, que teñen unha componente, xa o dixemos no seu momento, de discrecionalidade moi elevada. Parece ser que a súa definición en poucas palabras podería ser incluir unha serie de cuestións de carácter discrecional que, por suposto, decide a Consellería de turno para flexibilizar a norma de tal xeito que finalmente non haxa normas, porque nós entendemos que cando se fai regra a excepción, na práctica non hai regras. E isto tamén trascende a noso entender a este rascuño de lei do solo, é dicir, as normas que van a rexer o desenvolvemento de determinados sectores do territorio e dos seus usos van a ser aqueles planos sectoriais que desenvolvan actividades concretas nos que xa está incluída no seu ADN, por así dicilo, esa discrecionalidade da administración. E, finalmente, algunha cuestión concreta tamén a respecto da razón que, nos entender, subxace a eliminación das categorías de solo rústico de protección agropecuaria e forestal, relacionado tamén co que se apuntou aquí por parte do meu compañeiro da CAL, da Fruga, sobre o cambio de usos. Hai que ter nós temos unha visión un pouco en perspectiva de cal é a situación actual do ordenamento dos usos do territorio a través das distintas leis, lei de montes, lei de industria e dos planos que se están desenvolvendo, plano da minería, plano director da renatura, etc. E vemos que con respecto a esta eliminación do solo rústico de especial protección agrícola e forestal e a posibilidade de cambio de usos en esas terras subxace algo que ten a ver coa novo obxectivo de negocio de algunha industria de enclave que está desas industrias de enclave que se refería o meu compañeiro Anxo, que están nese momento presentando proxectos neste país o que van a facer dentro de pouco. Estamos referindo ás empresas mineiras, teñen a súa ferramenta tamén en tramitación, que é o Plan Sectorial de Actividades Extractivas, pero tamén algo que aínda non xurdiu e xurdirá seguramente en poucos meses, que vai xeralizar os cultivos enerxéticos en terras agrarias en este país. O obxectivo da principal empresa pasteira nestes momentos, non nos cabe a menor dúbida, así se dixo na última xunta xeral de accionistas, é a biomasa. É facer do monte galego e das terras agrarias unha nova fonte de materia prima barata xa desta volta, non só para facer pasta de papel en ciclos de 15-20 anos, sino para queimar en plantas de biomasa en ciclos de 4-5 anos. A orde de cultivos enerxéticos que ten o goberno no Queixón presta a ser aprobada en breves
en breves datas, non nos cabe menos dúbida, vai da man tamén dunha reforma do marco legal da biomasa que xunto con esta desprotección efectiva do chan rústico e do esquecemento interesado do chan rústico de especial protección agropecuaria e forestal vai permitir, vai eliminar esas últimas eivas, esos últimos atrancos que tiñan os cultivadores de biomasa, os queimadores de materia orgánica neste país para de novo reeucaliptizar desta volta, xa sin ningún tipo de freo, moitas das terras agrarias dese mundo rural, dese espazo rural que para eles non é algo máis que un chan residual. E, ben, máis nada, creo que xa me estendín demasiado. Moitas grazas, señor presidente. Gracias, don Fils, gracias a todos ustedes pola súa participación e facemos un pequeno receso de 5 minutos. Temos aquí xa os participantes tanto de xóvenes agricultores como do Sindicato Labrego Galego. Entonces, en 5 minutos reiniciamos o que é a sesión.